Concertos, cine ao aire libre, andainas para descubrir o patrimonio local e obradoiros son algunhas das iniciativas que forman parte de Descubre o teu interior. Trátase dun completo programa cultural co que o Concello de Poio quere encher de propostas os distintos espazos do municipio, dando apoio tamén ao tecido cultural. Pequenas cousas a prol da cultura, da dinamización dos espacios verdes do noso concello, da nosa economía e darlle un pulo pois a cultura local e a cultura da contorna. Os grupos locais estarán a cabeza do programa Soanda Aquí, que comeza o vindeiro venres coa actuación da Escola de Música de Acordeóns en Campelo. Ademais deste ciclo, a música tamén será protagonista no Pola Banda, con distintas actuacións. Hai tamén previstas proxeccións de películas e o Festivaliño de curtas infantís. Ademais, prepararon tamén distintos roteiros adaptados á rapazada. Unhas andainas máxicas pensadas para dar a coñecer o patrimonio cultural do noso concello pois ás familias que se queiran achegar. Outra das grandes propostas é esta biblioteca itinerante que circulará polas distintas parroquias do concello. A xente pode achegarse a ela, vamos a difundir a través de publicidade os sitios onde van a estar e vai a ser por grupos de cativos e van a poder contar con contacontos, animarse a ler algún contiño, facer algún taller. A programación vaise prolongar ata finais de agosto.